La expresión de un deseo o de una realidad. Mariano Rajoy le transmitía esta misma tarde a David Cameron que los españoles volveremos a votar el próximo 26 de junio. Ha sido uno de los titulares de una nueva jornada de supuestas negociaciones, aunque la noticia de la jornada, una de ellas al menos, ha estado esta noche. Pablo Carballo, muy buenas noches. Esta tarde ha estado, decía, en un tribunal. Sí, en los tribunales, porque la portavoz del Gobierno de Madrid ha tenido que responder ante la justicia por un supuesto delito contra sentimientos religiosos, hechos que ocurrían en el año 2011, cuando Rita Maestre, junto a otro grupo de activistas, asaltaba la capilla de la Complutense de la Universidad de Madrid. ¿A usted no le parece ofensivo en un templo católico, donde había allí algunas personas que estaban orando, realizar este tipo de acto, de quedarse usted allí? ¿No le parece una falta de respeto a los demás? A mí me parece que en general un torso desnudo no tiene por qué ser una cosa ofensiva. Nos hemos preguntado a raíz de este juicio si en las universidades gallegas existen capillas similares a la de la Complutense. Bueno, en total en España hay 33 en centros universitarios y una de ellas está en Galicia, concretamente en Santiago, en su campus sur, y en el estado que están viendo, plagada de pintadas y no precisamente halagüeñas. Nos vamos a acercar hasta allí para presentársela y conocer también su historia. Y el balance que ha hecho el Ministerio del Interior y las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado cuando hablamos de corrupción en la última legislatura es cuanto menos preocupante. Datos como estos que van a ver, un total de 7.140 detenidos vinculados a casos de corrupción solo entre 2012 y 2015. Salimos a 5 detenidos diarios y, ojo, a un detenido cada 5 horas. Y hoy, 18 de febrero, se cumplen 148 años de la supuesta llegada del Nautilus a la ría de Vigo, uno de los episodios más legendarios de las 20.000 leguas de viaje submarino de Julio Verne, con el capitán Nemo al frente. Bueno, pues aprovechando este aniversario, hemos querido acercarnos a la huella que Julio Verne dejó en la ciudad olímpica. Se divirtió mucho en Vigo y se corrió grandes juergas. Le acompaña un diputado, Eduard Raúl Duval. Todo lo que cuenta él en sus diarios, en el del diputado son, bueno, los bailes, las fiestas, la tertulia, las verbenas. Lo disfrutaron, lo pasaron como los indios. Esas dos visitas son muy importantes. Bueno, y enseguida saludamos a María Loureiro, profesora que tiene que ver con el análisis económico en la Universidad de Santiago de Compostela, pero que es capaz de aplicar la matemática a cuestiones como los efectos de un temporal o, por ejemplo, vertidos como el del Prestige. María Loureiro, moi boa noite. Un auténtico prazer recibir a María Loureiro aquí nesta mesa. Falamos noutra ocasión a través do teléfono, pero, como decía, un placer recibir unha científica, que isto é o que finalmente, María, do máis prestixioso que temos no país, moi mencionada en publicacións científicas, que ten varias especialidades, pero hoxe nos vamos a ocupar de unha, aproveitando bueno, pues unha reunión que se celebraba hai escasos días aquí en Galicia, Santiago de Compostela. María, temos ocupada axeitadamente a costa, temos a relación axeitada, bueno, con ese borde litoral que en Galicia é especialmente importante? Bueno, pois esa é moi boa pregunta. Caiso un pouco os obxectivos do proxecto é tratar de entender isto. Aparentemente parece que está un tanto sobreexplotada, especialmente en algunhas zonas, e que tamén os usos cecais non son especialmente sostibles ou combinables. Con respecto á construcción, digamos, estamos en días de temporal, se repiten imaxes que vemos prácticamente en todos os invernos, que teñen que ver con eses pasos marítimos que desaparecen, con esas olas que cruzan casi cidades. Bueno, estamos organizándonos mal nese borde? A ver, eu creo que como a todos os países que estamos sendo azotados polo cambio climático temos que comenzar a organizarnos de outro xeito. Ata agora considerábamos moito pois, o que son pois, os límites marcados pola lei, a lei de costas, que son os 50 metros ou algo así, e agora temos que comenzar a pensar noutros paradigmas. En ese sentido, xa non é o que se delimita como uso público ou uso privado, ou onde se pode construir ou non, é cal é o espazo do mar, é cal é o espazo para nós. Entón, isto, claro, implica un novo cambio na toma de decisións, nas perspectivas, pero
podemos aprender moito de outros países que xa levan sufrindo o tema de inundacións de xeito moi recurrido durante moitísimos anos e teñen unha historia xa bastante trascendente neste caso. Que serían os referentes? Que países están traballando correctamente neste eido? Os referentes son, por unha banda, Holanda, que ten un montón de políticas moi axeitadas para combatir algo moi inherente que é a súa propia orografía, como as inundacións, e por outra banda o Reino Unido, porque aínda que vemos todas as desgracias que acontecen a raíz das inundacións do Reino Unido, o feito é que tamén hai un montón de políticas que tratan de prevenir e reducir ese tipo de inundacións e os seus tamaños. Supoño que con costes as inundacións provocan costes tamén, Moitísimos. Supoño que se tiveran feito as cousas dun xeito diferente, parte deses costes non estarían presentes, non? Sí, eso é certo. Por exemplo, no Reino Unido están a falar de billóns de euros de costes. E, de feito, isto ten consecuencias moi serias no que é o mercado financiero de seguros, no que é o mercado hipotecario, no que é a compra-venda de bens inmobles e demais. É un feito, hoxe en día, que non se pode ignorar. Hoxe xa non é se tes vista o mar ou non, senón cal é a probabilidade de ter unha inundación perto da tua casa. Todo a maquinaria económica que se move, non? Cando isto acontece, o sea, que non é simplemente que, vaya, ve unha ola, mesmo que haxa desgracias personais, como acontece tamén, senón toda a maquinaria económica que ten que ver con incidentes desta natureza. E é unha maquinaria económica xigantesca, por decirlo de algún xeito. É tan xigantesca que, por exemplo, no Reino Unido houve que poñer como un fondo público para apoiar determinadas aseguradoras para que seguiran tratando de dar pólizas de seguro en determinadas zonas, porque sen seguro non hai hipoteca e sen hipoteca non hai mercado inmobiliario. Bueno, falamos de inundacións, pero imos facer enseguida un repaso por cousas que nos podes ilustrar perfectamente, pero podemos falar tamén de verquidos. Hai a nai de todos os verquidos aquí en Galicia, que foi o verquido do Prestige, pero enseguida entraremos nese verquido e nese informe que fixo María Loureiro coincidindo co xuízo, por certo, con sentencia recente que contravén o que se decidiu aquí en Galicia, pero decía, temos un problema tamén en Galicia cos verquidos. Está sin resolver este asunto? Temos moito tráfico mariño. Eu creo que o problema sempre a probabilidade de risco sempre está aí cando temos tanto tráfico. Un problema hoxe en día, pois eu confío que hoxe en día hai moitas máis medidas das que habían antes do Prestige, eso sen dúbida. Se vamos á página web de Sasemar podemos ver un montón moito máis de medios, podemos ver un plan en Galicia que é moi operativo. Entón, hai un problema, hai unha probabilidade de un problema. Hai pequenos vertidos accidentais ou non tan pequenos, pero sí. Os famosos entinazos, cousas deste estilo. Son recurrentes. Falamos de verquidos no mar, pero que pasa cos verquidos urbáns? Eses que proceden da terra e que chegan ao mar, porque hai moitas paradosas tamén con isto. Ese é un tema aínda sin resolver. Ata hai pouco, bueno, pois aquí o mar parecía unha gran cloaca, non? Na que se podía depositar todo. É outro dos problemas que temos aquí en Galicia tamén? Sí, é outro problema. Bueno, falamos desa reunión que se celebraba hai uns días aquí en Santiago. Ecosgaz, que é Ecosgaz? Ecosgaz é unha abreviación que significa Economics of Coastal Hazards, a economía dos riscos mariños, por decirlo de algún xeito. Aquí vos dedicades, porque é un proxecto que remata este ano 2016, con que pretensións? As pretensións que tiña son dúas, basicamente, principalmente crear unha rede de interlocutores sociais a diferentes niveis que traten de ilustrar dous problemas, ou que estén involucrados na xestión de dous problemas, a xestión de inundacións e a xestión de verquidos mariños. As ferramentas que nosotros tratamos de desenvolver nese proxecto son ferramentas económicas, análise de custo-beneficio e análise multicriterio para a toma de decisións. Entón, a idea que nos podíamos tratar de respostar, por exemplo, é, bueno, se acontece unha inundación aquí, canto nos pode costar, e a súa vez se aplicamos un determinado plan preventivo, sexa crear un dique, sexa facer un cambio de augas, o que sexa, canto é iso rentable, sí ou non, desde un punto de vista social. Bueno, pois imos ir debullando un pouco todos estes conceptos. Pablo Carballo, boa noite outra vez. Imos empezar por eso que eu decía que foi a nai de todos os verquidos, polo menos recente, porque temos un longo historial aquí de verquidos que teñen que ver co tráfico mariño. O Prestige, Pablo. Sí, porque canto custa, a biodiversidade, por exemplo, que se perde, efectos psicolóxicos que teñen que ver con catástrofes como a do Prestige, valores intangibles, imos recordar, non, o que vivimos co Prestige aquí en Galicia. Esto es limpiar, volver a limpiar. Todo esto es lo que nos va a destrozar. ¿Que te crees que es una pesadilla? Ayer no tuvimos ningún tipo de ayuda. ¡No tenemos nada! ¡Nada, nada, nada, nada! ¿Dónde están las barreras? ¿Dónde están las barreras? ¿Dónde? ¡Canalizar todo
A nosa invitada diseñou unha novedosa técnica para calcular o dano mediante un complexo modelo chamado valoración contingente, que se empregou, por exemplo, na catástrofe do Exxon Valdés, no que suma factores, algúns obtidos mediante enquisas, que van máis aló dos danos obxectivos recoñecidos. Por exemplo, nesta catástrofe do Prestige, o Fondo de Indemnización de Danos por Hidrocarburos, o FIDA, calculou en 364 millóns de euros, pero a Fiscalía, tomando o estudio desta profesora como referencia, reclamou máis de 4.400. Nesa suma se tiñan en conta danos como a perda de imaxe, máis de 200 millóns, perdas no turismo, 500, ou o dano ambiental, fruto de este estudio feito entre cidadáns que superaba os 1.200. De feito, só para Galicia a solicitude global superaba os 2.400 millóns de euros. O FIDAC considerou que estaba inflado. Comentaba Fernanda, porque do Prestige é un exemplo paradigmático de grande vertido, pero os danos sobre as rías galegas son difíciles de cuantificar e, ademais, continuos, sobre todo con residuos urbáns. Problemas na ría do Burgo, na Coruña, na ría de Ferrol ou na ría de Vigo ocuparon páxinas de xornais somente neste último ano, nestes 2 últimos anos. Os seus efectos, como digo, aínda por determinar. Como exemplo do que estamos a falar, información que leíamos nas páxinas da Voz de Galicia solamente hai un ano, neste último verán. Os verquidos nas rías galegas, aí teñen o titular, convirten 12 zonas de produción marisqueira en áreas C. Que quere decir isto? Pois que se proíbe a súa venta en fresco. Deben ser depurados previamente para poder comercializarse, afectados ademais bancos, dende o norte ao sur de Galicia. Os verquidos, falamos de ese informe en relación co verquido do Prestige, eu falaba desa sentencia máis ou menos recente do Tribunal Supremo que contradí o que se acordou aquí en Galicia. Como pode ser posible unha diferencia tan descomunal entre o que se propuña 364 millóns e o que se calculaba, o que ti calculabas de 4.442, María? Pois porque a forma de contabilizar do FIDAC ríxese por un manual e ese manual ten determinados supostos. Os supostos son especialmente conservadores, por exemplo, no caso de perdas de pesca, só se contemplan aqueles días onde os pescadores non poden sair a pescar. Sin embargo, o que se amosa no traballo presentado pola Fiscalía é que hai unhas perdas tamén moi a posteriori, hai perdas de imaxe moi considerables, os prezos caeron, de feito hai fotos ilustradas pola Voz de Galicia que se ve a xente tirando outra vez todo pola mar. Entón, pois, o que con un manual tan conservador, que ademais non se contemplan moitos das caracterizacións dos danos ou tipoloxías de danos, é normal que haxa unha discrepancia completamente diferente. Apuntaba antes, Pablo, un pouco a metodoloxía deste cálculo, pero contanos un pouco, como chegastes a esa conclusión de que o Prestige tivera ese custe como consecuencia do verquido? Ese é un custe medio estimado baixo determinados parámetros que podemos chamar hipótese de partida. Para comenzar, nosotros escollemos, xunto coa Fiscalía, determinouse escoller fontes de datos oficiais, entonces todos os datos que aí se presentan son oficiais, ven polo INE ou polo IGE ou pola Xunta de Galicia en determinadas consellerías. O que se trata de ilustrar é, por unha banda, obtivemos toda a información do que son as reclamacións do Estado e Xunta de Galicia en termos de gastos de limpeza e rexeneración, entón esa foi a reclamación que presentou o Estado en sí, en conxunto e a Xunta, e todo eso se validou, se actualizou a prezos do 2012, que era o ano onde nosotros presentamos esta pericial, e por outra banda, aparte deses gastos de rexeneración e de limpeza, pois todo, ademais, todos os gastos sectoriais vencillados ao mundo do mar en Galicia, que foron extensísimos, non só na pesca nos días que non se puido pescar, senón tamén en todos os sectores relacionados, nos sectores ademais de conserveiras, tamén moi importante, danos a medio prazo, como estigma, de que a xente non quería ese peixe, que tamén están computados, o dano de imaxe, que tampouco se contempla nas categorías que emprega habitualmente o FIDAC, e así sucesivamente. Polo tanto, ao final, chegamos ao montante que ata 2006 se estimaron uns danos medios en torno a 4.438 millóns. Tes a sensación de que finalmente pasou no Supremo e en relación tamén con esa indemnización, que despois veremos se cobra ou non se cobra, esa outra cuestión. Vai haber un antes e un despois, tamén como consecuencia da vosa aportación neste xuízo, porque lembremos que cando se presentou esa pericial, ti tiveches que escoitar
algunhas cousas, non? De que Sí, unhas estaba cuantas. exagerado, de que estaba inflado, de que, bueno, foi dura, supoño, houve, bueno, certa contestación por parte dos representantes da defensa, vamos. Sí, bueno, do eles CIDAC, non? teñan que facer o seu traballo. O difícil dos peritos da Fiscalía é que nós non podemos facer o noso traballo nese senso. Nós só podemos ir a defender o que é a pericial nas 8 ou 10 horas que nos brindan e punto, non? Entón, claro, non é o mesmo nivel de que podemos decir nos aos medios, non? Tamén, por outra banda, como perito da Fiscalía, pois eu considero que o meu deber non é andar indicando nada, o meu deber é facer o informe do científico xeito, do que vos considerades que do máis profesional posible, efectivamente, ¿no? ademais un informe que tamén está sendo utilizado como exemplo pola ONU e demais, entón ese era o meu obxectivo. Ese informe que vos fixestes está sendo utilizado pola ONU nestes momentos. Sí, está sendo contido como un caso de estudo de referencia de boas prácticas. Entón, pois, ese era un pouco o noso obxectivo. Entón, pois, claro, eles tiñan que facer o seu traballo, e sí que foi un pouco duro, pero, bueno, despois, por outra banda, a sentencia do Supremo, pois... Claro, veu a poder un pouco a recompensar algunhas cousas, non? Se acontecera, non o queiramos, non? Algo semellante, dentro duns días, bueno, crees que as cousas serían dun xeito distinto? Eu espero pensar que sí, desde múltiples perspectivas. Gañouse moitísima experiencia, eu creo que en todos os postos, non? Entón, toda esa experiencia gañada desde Sasemar, que ten máis medios, máis capacidade, probablemente hoxendía ata todos, eu considero que sí. E, ademais, creo que a sociedade tamén gañou moito, creo que non podemos esquecer a importancia do elemento social. Sí, eu iba a preguntar un pouco por eso tamén, porque falabas un pouco de os custes reputacionales, digamos, ese estigma que tivo que ver con Peixes que empezou a dubidarse da súa calidade, pero tamén houve unha parte positiva que ten que ver con Prestige, que ten que ver con esa reacción da cidadanía, da sociedade, unha certa reacción que supoño que tamén hai que computar, non debe non haber da catástrofe. Compútase do xeito de que, bueno, se pode computar, pero non lle fixemos unha reclamación con respecto a iso, xa que foi un acto de puro altruismo. Eles viñeron aquí e nos regalaron o seu tempo, pero o seu tempo ten valor. Claro, non digo tanto incluílo no informe, pero a túa opinión, que tamén hai un aporte reputacional como consecuencia disso. Sí, tamén hai, e sobre todo hai un aporte emocional e altruista extraordinario. De feito, tamén o caso dos voluntarios do Prestige se estuda en socioloxía ambiental hoxendía. De feito, hai un profesor aquí na Universidade da Coruña que ten escrito moito sobre o tema. Bueno, pois vamos a seguir avanzando, porque falamos tamén de temporais, estamos en pleno inverno, parece que nos sorprende cada vez que hai un temporal, como se fora unha cousa rarísima, estamos ubicados na parte do planeta no que estamos, e é normal que aquí haxa temporais e que o mar, bueno, pois, busque o seu lugar, que finalmente supoño que é do que se trata, non? Pablo, fálanos de temporais e de imaxes espectaculares que nos sigue proporcionando o mar. Si, imos ver, bueno, pois efectos do temporal no litoral galego que deben levarnos polo menos á reflexión, imos deternos nalgunhas desas imaxes que recollemos solamente neste último exercicio. Imos empezar por estas que estamos a ver. Praia de Miño, na provincia da Coruña, derivo dun edificio hostelero. Aí teñen Cervo, en Lugo, é a estrada de San Cibrao. Más destrozos os que imos ver ali, na Coruña, en Camariñas. O mar inundou, como ven, a zona anexa precisamente ao litoral co derribo de varias vivendas. E agora, esta é a estrada que une Baiona e a Guarda, na provincia de Pontevedra. Unha estrada que, por certo, ten este aspecto ano tras ano, non unha cousa puntual dun exercicio, senón que estamos acostumados a ver a esa imaxe. E imos completar cun fenómeno multiplicado nestes últimos exercicios, especialmente nos tempos da construcción, o tema dos paseos marítimos. Apenas queda unha localidade costeira en Galicia que non teña un paseo marítimo, a maioría deles con terreos gañados directamente ao mar. Por eso, vemos reiteradamente imaxes como estas que imos recuperar. Este é o paseo marítimo de Covas, en Viveiro, este último ano. Outro paseo marítimo, este que ven, o de Cervo, tamén na provincia de Lugo. Burela, aí estamos, tamén na mesma provincia, este último exercicio. Nos imos ata Coruña, Malpica, este además reiteradamente lle pasa máis ou menos o que están a ver. Viaxamos ata Vigo, eso é Samil onte mesmo, a praia de Samil, un dos areais máis coñecidos da cidade olívica. Como ven, a area invadindo absolutamente o paseo litoral, e imos pechar na Coruña, porque isto tamén é reiterado. Imaxes da capital coruñesa, a historia de cada inverno, o paseo marítimo de Riazor sufre
os desperfectos. Non é raro ver a auga sobrepasando incluso a estrada e atravesando ata outro lado da fachada marítima. Bueno, María, nos vemos estas imaxes con sorpresa, bueno, con esa fascinación que sempre produce a natureza cando ocupa o seu lugar. Ti, como científica, que observas aquí? Cando ves estas imaxes, a que conclusión chegas? Cambio global, é dicir, que non que tiñamos que ter previsto, no, pois como iban a avanzar como iba a aumentar o que é o nivel do mar sobre a base actual que había. En ese sentido, bueno, pues, está todo mapeado en España. De feito, Magrama ten unha base de datos, Sigmagrama, onde podemos ir ver exactamente cal é a probabilidade de risco que vamos a ter no que é a nosa zona de onde vivamos, na nosa zona da costa, por exemplo. Toda España está mapeada, porque hai datos históricos nos últimos 50 anos, entón podes estimar o risco de que vas a ter dunha inundación en calquer punto de España. Que sorprenderse non hai que sorprenderse, quero dicir que cando acontece algo nun sitio, probablemente hai moitas probabilidades de que volva a acontecer. Bueno, como digo, hai 50 anos de datos en España. Non todo o litoral está perfectamente mapeado, pero hai moita información xa estudada e moito traballado, especialmente aquí en Cantabria, hai un instituto que se chama o Instituto Hidrolóxico de Cantabria, que ten todos os mapas de risco de inundacións costeiras en España. Co cal, isto Cecais agora que a directiva o seguinte paso vai a ser tratar de concienciar a poboación e tratar de explicar á poboación que facer, non, cando, como fan no Reino Unido, que teñen como un pequeno paquete de emerxencia de que facer cando vas a sufrir... Un protocolo, digamos, non? O sea, quería preguntarse por eso, decías, Holanda e Gran Bretaña, probablemente teña que ver tamén ca súa configuración orográfica, bueno, como actúan? Porque supoño que en Gran Bretaña hai temporais tamén importantes, non? Como actúan en momentos como estes? E a diferencia, que cousas están facendo eles que nós aínda temos que empezar a facer? Bueno, pois eu creo que unha cousa importantísima que eles teñen máis desenvolta ca nos é todo tipo de seguros contra catástrofes. Entón, Cecais aí sí que aínda nos falta por tratar de entender que debemos tratar de asegurar o que son as propiedades que teñan altos riscos. E despois, a partir de aí, pois eles tamén incluso teñen colgada nas páxinas web pois que vai acontecer nos vindeiros días, entón que debes facer con respecto ao que é o teu negocio. Pois as cousas típicas que nos din aquí, non? Bueno, trata de poñer pois barreiras, etcétera, as cousas que xa facemos nós intuitivamente, que nos di Protección Civil, pero que tamén nós como cidadáns xa facemos, pois se o teñen máis institucionalizado, por decirlo de algún xeito. Pero ali se fixeron as cousas tan mal, quero decir. Aquí, cando faz un análise de como está ocupada a costa, bueno, ti dices, bueno, hai que contratar seguros, pois mesmo como os agricultores contratan seguros contra a xiada, non sei. Bueno, pois fagamos o mesmo, pero que hai un problema tamén de como ocupamos ese borde. Fixeronse moitas burradas, se me permite a expresión, que explican algunhas das cousas que están acontecendo? A ver, non sabería exactamente comparar con outros países, pero ben é certo que nas zonas de clima óptimo, chamémoslle, sempre hai unha sobreexplotación, ou tende a haber unha sobreexplotación. Máis cousas, Pablo? Falamos do calentamento global, bueno, de cuestións que teñen que ver co clima, pero tamén a estación humana. Agora mesmo comentábamos, imos ver exemplos, non, de como ten cambiado a orografía en Galicia en diferentes puntos, bueno, de mediados do século pasado ata a mesma actualidade. Imos empezar por Burela, localidade da provincia de Lugo. Aí teñen no seu marxen esquerdo da pantalla Burela no ano 1947 e Burela no ano 2003. Na actualidade, poderíamos decir, a diferenza, non? Entre as dúas imaxes. Isto que ven é Portonovo, en Sanxenxo, na provincia de Pontevedra. Aí ven tamén a variación entre os dous mapas, o areal que foi reducindo o seu espazo respecto á ocupación do territorio. De Portonovo imos viaxar ata Ourense, ata a comarca da Limia. Ali vimos desaparecer no último medio século a laguna de Antela. Na fotografía de 1957 a ven 42 kilómetros cadrados de superficie. A desecación do espazo convertiu esa superficie en cultivos de pataca, de maíz ou de trigo. E de Ourense a Vigo, dende o mesmo punto están tomadas estas dúas fotografías, 1950-2014. Ven a variación da cidade olímpica, unha da que máis terreo lle ten gañado o mar neste último século. E de Vigo a Coruña, esta imaxe tamén é de 1950, imaxe da Marina, da Rúa da Marina da Coruña. Os coruñeses estarán a pensar agora, bueno,
moi diferente, seguro que moitas xeracións... Bueno, pues efectivamente, esa mariña que nestes momentos bueno, está ocupada con ese recheo cuestionado por parte do actual equipo de goberno, en fin, unha zona que se foi ocupando progresivamente tamén para ir gañando espazo ao mar. María, as cousas xa estemos así, decías, contratar seguros, que máis hai que facer para tratar de minimizar bueno, pues, as consecuencias desas inundacións e desa chegada do mar a donde tiña que estar antes, a donde estaba antes? Bueno, pois, aínda que eu non son unha experta de que podemos holísticamente facer, pero que sí que temos que considerar esa toda a información científica que hai ao respecto. Eu creo que ese é o punto inicial, non? Entón, nese sentido, pois eso, considerar exactamente toda a información que temos xa sobre inundacións, o histórico de inundacións durante 50 anos pode ser moi valioso para saber onde construir ou non, independentemente de que poida facelo ou non. Ata agora, pois, o que decía eu era que eso, que nos centrábamos moito en primeira liña de praia e a posibilidade de construir ali sí ou non, se a lei ou a normativa non lo permitía. Agora estamos noutro escenario un tanto máis salvaxe. Agora non lo permite a natureza, sí ou non. Cecais, é como vexo eu. No resto de España, bueno, decías, o grupo de traballo Ecosgaz remata este ano, ten que presentar as súas conclusións este ano. Bueno, como estás, supoño que a idea final é trasladar todo este traballo de investigación á sociedade, que isto sexa útil para todos nós, non? Bueno, como vai ser un pouco o procedimento? O sea, hai interese por parte da administración que finalmente é a que ten que artellar todas esas solucións? Pois eu estou moi positivamente sorprendida porque sí que houve moito interés. De feito, do Ministerio viñeron da Dirección Xeral de Costas a presentar o seu traballo e a contarnos un pouco como estaban a traballar na aplicación da Directiva de Inundacións en España. E sorprendeu que houbera un proxecto así, destas características tamén en España, entón sí que houve moito interés por parte deles. En Galicia tamén houve moito interés por o tema de verquidos, que é o tema que nos queremos desenvolver aquí máis. En concreto, no noso grupo de investigación temos por obxectivo pois ser un pouco emprendedores, creativamente falando, e tratar de estimar e estudar pois con técnicas de Big Data ou como podemos empregar técnicas de Big Data para estudar o impacto de temporais, o impacto de eventos drásticos como pode ser un verquido ou eventos inesperados. Entón, este é un pouco a onde queremos ir. Bueno, que de momento as cousas van ben, quero dicir que estades atopando a sensibilidade suficiente. Bueno, e falábamos algo de cambio climático porque ti tamén colaboras nun grupo, creo que estás con La Bandeira, fixestes algún traballo con La Bandeira, non? Entón, bueno, algunhas imaxes que sempre nos sorprenden e que teñen que ver con ese quecemento global. Pablo. Fala un informe do Ministerio de Medio Ambiente que pode subir o nivel do mar uns 30 centímetros nos vindeiros 35 anos. Hai asociacións como Greenpeace que van moito máis alá, falan de ata 7 metros do nivel do mar por riba no próximo século. E chega a facer recreacións como esta que imos ver con diferentes localidades costeiras, todas elas de España. Iso é a Praia da Concha, en Donosti. Este é un exercicio da propia organización ecoloxista e aí ven como podería quedar no vindeiro século con ese espazo gañado ao mar. Benidorm, Alicante, unha das localidades turísticas por excelencia de España, aí ven o mar gañando completamente a fachada marítima. Isto é Marbella, no sur, en Málaga, é a recreación que fan aí en Greenpeace. Bueno, podería ter que retrasar ou retraer o litoral galego ata 30 metros debido a ese quenzamento global no vindeiro século. E dentro deses 7 metros dos que falábamos, do mar gallado, de crecemento do mar, quisemos experimentar que sucedería nas dúas grandes cidades de Galicia. Imos empezar na cidade da Coruña. Aí ven, esta aplicación permite viaxar, observando a detalle como afectaría a subida de mar, 7 metros, as zonas que ven en morado desaparecerían engullidas directamente polo auga. Na zona de Riazor, na zona de Orzán, como están vendo, a fisionomía da cidade sería completamente distinta. Nese caso, estamos na Coruña, e da Coruña imos viaxar ata Vigo. Vigo todavía a situación no experimento é máis impactante, porque toda a zona portuaria, en pleno centro da cidade, como están vendo, quedaría baixo o nivel do mar. No caso de que gañara ese 7 metros, zonas como Beiramar, como Areal, céntricas da cidade de Vigo, desaparecerían, literalmente, engullidas. Bueno, cando falamos de quecemento global, pode que haxa xente que pense que estemos falando simplemente de problemas medioambientais, pero falamos tamén de cuestións económicas, puramente económicas, non? Que é a túa especialidade, María. Que consecuencias económicas está a ter, supoño que está a ter xa,
ese quecemento global con estas consecuencias do incremento do nivel de auga, por exemplo, dos océanos? Ten moitísimas consecuencias, ademais é que o nome global é que o di todo, porque ten consecuencias en todos os aspectos, dende sanidade, tipos de transmisión de enfermidades que estamos tendo agora, por novos mosquitos e novas pestes, ten consecuencias pois tamén a nivel de biodiversidade, lóxicamente a nivel de productividade e de reproducción de especies tamén, a nivel agrícola, por suposto, a escasez de augas, etc. A nivel turístico tamén, de todo tipo, é dicir, a nivel turístico, pois algunhas zonas que non eran turísticas van a selo, outras que coeran van a deixar de selo, ten tantas implicacións que incluso os viñedos están completamente preocupados polo tema do cambio climático, porque é un problema pois moi relevante para eles. Entonces é realmente un problema moi global. E no que se ve aí, pois definitivamente, pois os novos mapas indican que dependendo un pouco dos escenarios climáticos que empreguemos, pois desde 7 metros ou 30 metros, calquera deles son cambios moi drásticos na nosa paisaxe que van a ter consecuencias serias. Irreversible? Ou se pode facer algo ainda? Irreversible, boa pregunta. pregunta. Vai acontecer sí ou sí, ou vai acontecer algo, pero a gravidade do que aconteza ainda depende de nós? Certamente, canto máis rápido actuemos, pois máis probabilidades teremos de manter o que é o cambio de temperatura por debaixo de 2 graus centígrados. Algúns autores xa din que non é posible, outros din que aínda sí é posible. Eu, certamente, como non son científica ambiental, pois non o sei. Económicamente para Galicia tamén, o sea, falas de consecuencias económicas globais, pero estamos falando dun territorio especialmente exposto, como consecuencia de que ten tantos kilómetros de costa, non? Sí, hai moitos, eso todavía está por estudar, por exemplo, que é un pouco que queremos ver tamén está por estudar cales poden ser os impactos económicos derivados con novos escenarios climáticos. Bueno, María ten un perfil multidisciplinar, sempre interesada polas consecuencias económicas de diferentes procesos humanos, e aínda que pareza contradictorio, María ten traballado tamén moito en asuntos que teñen que ver ca obesidade. Que teñen que ver as inundacións ca obesidade, María? Bueno, pois que forman parte un pouco que están causadas polo ambiente, chamemos de ambiente de maneira extensa, por a actuación humana en determinada medida. Entón, desde a economía se estuda esa conducta humana, como podes incidir nela a través de determinadas políticas ou a través de determinados incentivos, podes estudar múltiples cousas. Con respecto á obesidade, a que conclusión tedes chegado nos vosos grupos de estudio? Sí, pois mira, por exemplo, na obesidade hai moitos traballos feitos que empregan determinadas técnicas económicas, desde a economía experimental, ver como reaccionan os suxeitos cando, por exemplo, cambias os prezos no que pode ser un menú dunha cafetería de traballadores, como cambia a demanda de xeito esperable, é dicir, cando faz os produtos caros e sanos máis baratos é o que a xente merca, si ou non? Pois contéstame ti. Non necesariamente. Non necesariamente. Non necesariamente, non? De feito, hai unha cousa que chaman o fenómeno buffet, no senso de que cando vas a un buffet comes moito máis da conta pois para resarcirte, para xa disfrutar a tope, dado que, bueno, pois xa vas ao que vas, non? Xa. Bueno, conclusións moi chamativas. Un dos estudos tiña que ver da relación ca obesidade ou ca inxesta alimentaria en función do comportamento que temos no supermercado. Chegastes a unha conclusión moi chamativa que ten que ver co interese que o consumidor mostra, por exemplo, cara as etiquetas dos diferentes produtos. Que pasaba con isto? Sí, pois os suxeitos que tiñan máis, entre comillas, paciencia a hora de mercar, e que tomaban o proceso de mercar como un punto de reflexivo, sí, facían unha compra de calorías menor, literal, e iso pois implicaba que ao fin do ano pois tiñan un peso en termos medios, controlando por outros factores, controlando pois tamén por actividade física, educación, etc., tipos de traballo, ademais mobilidade, é dicir, todas as prosis que podíamos atopar de mobilidade. No caso das mulleres máis educadas pesaban en torno a 3,5 kg menos, pero era nunha mostra americana, teño que decir, norteamericana, porque era ampla e tiña pois moita información. Bueno, unha das grandes, falábamos antes unha das grandes amenazas que o quecemento global, a obesidade, outra das grandes amenazas tamén, non? Sí, e ademais, de feito, están algo relacionadas, polo que se chama a transición alimentaria. A ver, como é iso? Pois en zonas, por exemplo, de África, donde hai determinadas, debido a cambio climático, e agora
se empezan a producir determinados cereais ou produtos que antes non era posible producilos porque agora necesitas empregar biotecnoloxía, pero a partir de que existen moitas outras técnicas reproductivas, agora en determinadas zonas de África se consume máis e se consume moito máis calórico que antes. Claro, se modifica a dieta como consecuencia de que o quecemento global permite cultivos que antes non permitía e non permite cultivos que son tradicionais nesas zonas. Exactamente. Esa é unha moi boa forma de explicarlo. Bueno, xa para rematar, outro dos estudos tamén que me chamou a atención e que ten que ver con esa preocupación polo ambiente, a relación dese ambiente ca economía, o tabaquismo, unha conclusión moi chamativa tamén dun dos estudos firmado por María Loureiro. Que relación hai entre o tabaquismo, as nais e os pais? Bueno, pois ese foi un estudo que fixen observando desde a miña ventana cando era investigadora Ramón y Cajal no IDEGA as mulleres que deixaban os nenos na gardería, os pais e as nais, pero especialmente había máis nais, a probabilidade era máis alta de que foran nais as que deixaban. Entón eu observaba que moitas das nais viñan todas super apuradas, envolvían o neno na bufanda tal, estaban ali fumando, e eu preguntaba, estes nenos herdarán esa conducta de fumar, non? Que habían tan permisiva. Entón atopamos unha base de datos do Reino Unido onde se documentaba durante 20 e 30 anos as conductas de fumar no fogar. E de maneira histórica iban seguindo ao individuo ao longo da súa vida, entón podíase ver se deixara de fumar nalgún período, se volviera a reenganchar, etc. É dicir, que sabías moito do hábito. E o que descubrimos é que as mulleres fumadoras, as nais fumadoras, cando vivían nun fogar biparental, é dicir, que era a maioría da mostra, é dicir, onde había un fogar con dous pais, a incidencia de que o rapaz ou rapaza fumara, se era rapaza, era maior se a nai fumaba. E se era rapaz, era maior a incidencia de fumar se o pai fumaba. Esa imitación conductual en función de quen era o pai que tiña o hábito. E correxindo tamén por elementos económicos como é renda. E en cualquier caso, os fillos de pais fumadores son máis fumadores que os de non fumadores. Supoño que se normaliza o hábito tamén. En termos medios, sí. Bueno, María, acabas de lembrar que fuches Ramón y Cajal, un dos grandes asuntos dos últimos tempos que ten que ver con esa crise económica brutal que desbaratou tantas cousas e que tamén afectou a investigación, o I+D, bueno, todas esas cousas que moita xente considera que están no sustrato do futuro das sociedades. Investigación, problema gordo houbo durante a crise económica, equivocáronse as políticas que decidiron cortar o grifo da investigación? A ver, eu penso que sí, non é por ser sesgada ou por presumir de facer sectarismo hacia o que é o meu traballo, pero a visión de Obama foi a oposta, foi tratar de empuxar polo I+D, e no curto prazo saíulle mellor. Eu penso que reducir I+D que non é sostible. Non é sostible a longo prazo, é dicir, vai ter consecuencias moi serias se non é agora, pois dentro de 5, 10, 15 anos. E é unha inmensa mágoa que as persoas máis capacitadas teñan que marchar hoxe en día tamén para buscar outros traballos fora. Porque supoño que ti mesmo no teu entorno haberá moita xente que tivo que facer as maletas, non? Sí, de feito eu penso que non hai moitos Ramóns y Cajales da miña promoción que se quedaran. E iso que consecuencias vai ter para o futuro deste país? Pois eu supoño que é unha perda de capacidade productiva significativa. Bueno, pois unha mágoa, unha vez máis aquí nesta mesa, falando deste asunto do futuro, do que queremos ser de maiores. María Loureiro, un auténtico placer terte aquí nesta mesa. Espero ter ocasión, seguro que hai algún motivo para que volvas visitarnos máis pronto que tarde. Pois moitísimas grazas. Gracias, de verdade, un placer. Un placer for meu. Imos facer unha pausa publicitaria, enseguida voltamos porque imos seguir falando de cousas que aconteceron hoxe, mesmo algunhas na Universidade de Santiago, ainda que nesta ocasión teñen que ver con capillas, máis que con investigación. Enseguida voltamos.